E por último, xa acabando cos tipos de trampas das carnívoras, teríamos as trampas tipo NASA. Esta estou segura de que ningún de vos escoitou falar delas. Ben, ocurren no xénero chamado Genlisea. As genliseas parece que teñen unhas raíces blancas moi longas, pero en realidade son follas, vale? Están presentes aquí en Sudamérica e Suráfrica, sobre todo, algunhas delas están en perigo de extinción. E imos ver exactamente agora o sistema de captura que parece máis empregado aquí na costa de Galicia que por unha planta, pero ten truco. Como vedes, as follas parece que teñen unha zona tubular moi alargadiña e ao final unha especie de espirais, de acordo? Sigue sendo un sistema pasivo de captura, xa que non temos como nas dionaeas, unhas groseras, un movimento activo da planta para atrapar o organismo ou a presa que vai a coller, pero sí que emprega distintos atraíntes como certos químicos para que distintos microorganismos que están na auga, como poden ser microartrópodos, pois intenten meterse nesta especie de espiral que ten algún agujeriño e que suban ata a cámara digestiva. Imos velo agora en detalle. Aquí nas espirais podes ver que hai certas entradiñas. Cando un alélido ou un copépodo entra por aquí, o que se vai atopando é fase por fase, trozo por trozo, un montón de peliños que evitan que marchen desta espiral, co cual os pobres o único que poden facer é subir por aquí arriba, chegar ata este tubo e, por mala sorte, chegar a unha cámara digestiva. Desa cámara non poden sair e é aquí onde as glándulas digestivas van a producir as enzimas que ao final van a consumir a pobre presa que quedou dentro.